Bueno, xa facía moito tempo que non sabíamos nada do golfiño Manoliño, ese golfiño tan agarimoso e ata aduaneiro, non? Que xogaba tanto cos bañistas como tamén cos mariñeiros. Ben, pois a nova que recibimos hoxe, a verdade é que nos deixa o corazón roto directamente, porque dende o CENMA pensan que o golfiño Manoliño puido falecer. Aínda están ás esperas dos resultados da autopsia, pero pensan que pode pertenecer a Manoliño uns restos que apareceron dun cetáceo falecido na ría de Ferrol. Pois neste punto do programa conectamos en directo co CENMA, coa coordinadora por estudo dos maríferos mariños, ali está Uxía. Uxía, non sei se xa podemos confirmar que se trata de Manoliño ou aínda non sabemos. Nin podemos nin vamos a ver nunca, por desgraza. Non tivemos acceso a ese corpo foi retirado, polo tanto non poderemos nunca saber o 100% se é ou non é Confi. É dicir, Uxía, que non se lle vai a facer autopsia a esos restos de cetáceo que apareceron? Non, no momento en que nos soupemos que apareceu este corpo, non sabíamos onde, non nos chegou información concreta onde, descubrimos despois onde estaba e, bueno, foi retirado e, polo tanto, xa non temos acceso a este animal. Non sei en que condicións chegou ese corpo. Sospeitades que puido ser intencionado, non se sabe nada. Bueno, o corpo tiña marcas compatibles cunha hélice ou con algún sistema de propulsión, é dicir, que son marcas de diante a atrás, non? De esquerda a dereita. Obviamente, o non velo corpo non podemos decir se no momento en que pasou estaba vivo ou non, ou estaba morto de antes este animal. Pero sí que as marcas que vimos nas fotografías e nos vídeos que nos chegaron, pois son compatibles con este tipo de feridas. Mi madriña, Uxía, a verdade é que pois quedo de pedra de escoitar que nos contas isto, porque todos lle temos moitísimo cariño a Confi, inda que todos lle chamábamos tamén Manoliño, este golfiño que se chamaba ou se chama Confi, porque claro, non vamos a poder saber nunca se foi el ou non. A verdade é que entendo que tamén dende o CENMA a desesperación pois é importante, non? Sí, efectivamente, sí que é certo que as imaxes son compatibles pois con os restos dunha roa de máis de 2,5 metros, polo tanto podería ser, pero efectivamente non podemos sabelo. E tampouco podemos saber se é outro animal dos que podemos ter localizados e identificados grazas ao noso traballo de fotoidentificación. Bueno, Uxía, pois de verdade a incertidume está aí. Nos hoxe quixemos pois facer lembranza, non, de como coñecemos a Confi, a Manoliño, porque xa leva moitos anos entre nós, e xogueteando pois con toda a xente que se achega ao mar, ás veces achegándose máis a él do debido, dende logo que sí, pero coñecimos a Confi, a Manoliño no 2019, aí pola ría de Muros, Noia. O que pasa é que tamén vivimos con el un episodio bastante intenso cando en novembro de 2022 apareceu cun arpón cravado nas costas. Dende o CENMA tentastes en moitas ocasións pois atrapalo de alguna maneira para sacarlle ese arpón da mellor maneira que el non sufrira, pero non se deixou. Ao final, pois el só se liberou do arpón, el só se recuperou tamén. A verdade é que últimamente viámoslo xa máis pola ría de Ferrol, así que queremos, Uxía, ver contigo unha recopilación dos momentos que vivimos con Confi, con Manoliño, e que, o mellor, tristemente, pois non vamos a volver a vivir. Mira un delfín, Maica, mira un delfín. Ai, sí, que pinta aí. Pois ese animal do que falaban e que tanto sorprendía convertiríase en pouco tempo no golfiño máis famoso do país. Chegou á ría de Noia en decembro de 2019. El só non se sabe se porque se perdeu da súa manda ou porque esta rexeitouno. Ao comezo, os seus encontros cos mariscadores da zona eran puntuais, pero pouco a pouco estes foron observando como cada vez buscaba maior contacto. Outro día chamámoslo aí e veu e acariciamos nele e deixase acariciar. Axiña chegou a pandemia, todos nos confinamos, e o único contacto deste golfiño era cos navalleiros. Foi esta situación a que marcou o noso 2020 a que lle deu o seu primeiro nome, o golfiño Confi.
Pero para cando as restriccións remataron, confixeron máis da cuadrilla. Era tal o carácter afable e simpático do animal que se decidiu apodalo cun nome moito máis cariñoso e galego. O nome que quedaría no noso imaginario: o golfiño Manoliño. Empezou a xogar casaletas, empecé como a acariciar casaletas, incluso a abrazalo, e cando se daba conta xa estaba casi no peito, e botaba a mano e quedaba quieto como un can. Hasta que unha vez un pequeno roce, que lle toquei así debaixo do bico, púxose super contento, saleu para arriba, volveu para baixo, e así 3 ou 4 veces. É que esta comezou a ser a tónica de Manoliño. Parece que a súa única intención era de buscar afecto nos demais. Xa non só cos mariñeiros, deixábase ver cada vez máis preto da xente e aproveitaba a suba da marea para recibir o cariño dos bañistas. Pueden tocalo, veo hacia mí. Todos los años a veranear aquí y he visto un par de años, sí, y fue muy emocionante, la verdad. Unhas imaxes insólitas pero tamén perigosas. Aínda que Manoliño semellaba ser moi dócil, non deixaba de ser un animal salvaxe de 300 kilos e máis de 2 metros, polo que tamén era impredecible. Pero nós non podemos, digamos, exagerar esa solicitud que el nos fai, porque ao final vai na súa contra. Todos coincidían en que cada vez estaba máis humanizado. Os seus continuos xogos e demandas de atención comezaron a desesperar os mariñeiros, os que dificultaba seriamente a faena. A realidade é que non deixa traballar, ten unha costumbre. Se vas ás bollas, chas bota ao fondo. Se ves a terra, che mete sustos, que é, bueno, é inconcebible os sustos que che pode meter. Dende o verán pasado, Manoliño decidiu cambiar de aires e mudarse ao norte, a Ría de Ferrol. E non tardou ningún minuto en acomodarse e facer das súas. Ben, desde ali fora, estábamos mariscando, e colleu as amarras, levanta os risós, solta as barras do tubo, levoume 3 tubos. Así era o Manoliño, o golfiño que pasará a historia por empadroarse na costa galega, o máis querido e xoguetón, e que buscou en nós, os humanos, o cariño daquela familia da que se perdeu hai anos. Aínda que era algo pesado a veces, o cariño que lle tiñamos era tanto que nos queixábamos coa boca pequena, como eses amigos rosmóns que nos desquician pero que queremos ter sempre cerca. Porque agora, que leva pouco desaparecido, xa o botamos e moito de menos. Uxía, antes de acabar, moi brevemente, non sei se ti que coincidiches tanto con Confi, con Manoliño, che dá un pouco de pena toda esta situación. Sí, efectivamente, pero pode que máis pena me este dando é que ao final esta situación foi empeorada por nós, polos humanos. Levamos dende o 2019 pedindo que se lle deixase tranquilo, por moito que el nos pedise eses xogos, porque podía desencadear primeiro no arponazo que levou, non? E despois, pois, non se sabe a súa posible morte ou incluso eso, a desaparición. Dende logo, pola nosa parte non o axudamos en absoluto, pero sí que é certo que para nós, despois de tanto trato, exactamente igual que outros golfiños que temos na ría, que todos os golfiños que os arroaces que coñecemos, nos dan pena que acabe así por culpa de accións humanas. A nós, dende logo, que tamén nos dá moitísima pena, Uxía, a verdade é que dende aquí do Hora Galega, sábelo ben, sempre tentamos facer chegar ao público ese chamamento que vos faciades de que hai que arredarse do golfiño. Nunca dábamos pois exactamente a localización precisamente para que non fora máis xente, pero bueno, agardamos que en algún momento se saiba e se confirme que Manoliño o falecido, e tamén agardamos, por suposto, moito máis que Manoliño apareza algún día o gallá e precisamente pois ese cetáceo falecido fora outro tristemente. Uxía Vázquez, de CENMA, moitísimas grazas por estar connosco. Graciñas, boa tarde.